O CEI Alfonso Daniel Rodríguez Castelao de Rianxo recibiu esta mañá o premio do concurso Exposición Letras Galegas 2016 na modalidade de infantil e primaria, nun acto que se celebrou no propio centro e no que participou o secretario xeral de Política Lingüística Valentín García. É a segunda vez que este CEI se fai co galardón que se gañara no ano 2012. Participaron no acto de entrega canda o secretario xeral o presidente da Real Academia Galega, Xesús Alonso Montero, o rexedor municipal Adolfo Muiños, o xefe territorial da Consellería de Cultura e Educación e o director do centro educativo. O secretario xeral de Política Lingüística destacou o traballo feito no CEI Castelao, felicitando a toda a comunidade educativa que soubo traballar conxuntamente en equipo para sacar adiante o proxecto gañador do concurso Exposición Letras Galegas e renderlle homenaxe a quen, como reflite o título do seu traballo, mellor soñou Galicia para a xente miúda, a que lle dedicou e lle deixou un importante legado literario, expresou. Dicirvos que estamos moi orgullosos do Castelao de Rianxo, porque cando se abriu a plica da exposición gañadora e nos hai este colexio, para nós é como dicir, bueno, pois, é un colexio, un clásico a hora de concursar, a hora de participar, que é o máis importante, porque a todos nos gusta levar premios, o equipo, o paisanos, é moi importante levar os premios, é un estímulo moi importante para o centro, para o funcionamento e para a propia formación dos nenos e das nenas. Pero o máis importante é que participedes, que teñades ese espírito de mellora, desa faceta formativa que moitas veces non aparece nos currículos, que moitas veces non aparece nos plans de estudo, pero que todos sabemos que é moi importante a hora de complementar esa formación dos futuros cidadáns que estamos facendo nos coles. En ese sentido, Castelao de Rianxo, a verdade é que tedes unha trayectoria impecable e dentro da Consellería tamén así o estimamos e tamén así o apreciamos. O presidente da Real Academia Galega tamén tivo palabras de louvanza para o CEI Castelao e destacou ademais que Rianxo é a capital literaria das letras galegas. Neste caso, como noutros casos doutros centros educativos, dáse a conxugación dos tres elementos para que hoxe este centro denominado Castelao de Rianxo en certo modo sexa a capital literaria e a capital plástica de Galicia. Eu hai 7 días regresei de Buenos Aires, onde se está celebrando aínda unha das maiores feiras do libro que hai no mundo, e ali estaba moi representada non Rianxo, pero tamén, senón a cidade de Santiago de Compostela. E tive unha ocasión de falar con vellos amigos, porque eu fui a Buenos Aires xa no ano 69, aínda non naceran os vosos profesores, e é inevitable nunha feira do libro, onde hai libros galegos, falar de Rianxo, porque Rianxo, en certo modo, é a capital literaria das letras galegas. Só os tres nomes que aquí se citaron, Manuel Antonio, Rafael Dieste, Castelao, hai moitos outros, algúns tamén mencionados, son suficientes para pensar que o potencial literario de Rianxo é verdadeiramente milagroso. O grupo de traballo que participou na confección do proxecto recibiu un premio metálico por un importe de 2.000 euros e un diploma acreditativo. Os alumnos e alumnas agradeceron a visita cunha representación. Unha flor, a súa sonrisa, a rosa máis ruborosa e acendida, Saleta, silenciosa e conmovida, sentiu no seu corazón o mao da brisa, e como entraba a casa na súa vida. As andorinhas fuxen de ti, eu son suave, e doulle pousadas paxaros. Teño feitura de agulla, porque así son máis delgadas, soia por iso. Todo o mundo che ten medo. Garda e protexo por a primavera, as miñas flores marelas. As miñas flores marelas, Paco sei, son a sonrisa da primavera. Fala no termo municipal, concello ou ayuntamento, como prefiras. Sí, señora. Imos ver, e ti, estás no censo? Sí, señora alcalde, estou censada como ben. Ai, logo ben, pagas o alcantarillado? Non, señora alcalde. E a recollida de porcallado? A Secretaría Xeral de Política Lingüística contribúe con iniciativas como esta a conmemoración do Día das Letras Galegas dende os centros de ensino non universitarios da súa titularidade, convocando anualmente un concurso exposición arredor da figura homenaxeada, nesta ocasión a de Manuel María. Os obxectivos que se perseguen son os de impulsar o estudo da obra de Manuel María,
favorecer a reflexión sociolingüística sobre o contexto histórico do autor, incentivar a realización de actividades que fomenten a colaboración multidisciplinar e que potencien a implicación activa do profesorado e do alumnado, e fornecer a oferta de materiais existentes en lingua galega, promovendo a súa divulgación como referentes para a creación doutros.